Cando volve, unha das veces que volveu á súa terra, como se chama, de Díaz Castro, o volver á súa terra, quizades, despois de volta, quizades de Tarragona, donde creo que foi profesor, non? Tamén foi profesor noutros partes de Galicia, ou desde Madrid, cando xa era traductor de investigacións científicas, porque dícese de Díaz Castro que quizás foi o galego que máis lenguas poseía profundamente, non? Dícese que poseía, que posuía, como dicen en normativa, que posuía todas as linguas desde o galego e desde Galicia hasta os Urales. Pois ben, un dos días que volvía el, das veces que volveu a el á súa terra desde Madrid ou desde outras partes donde estivera antes de estar en Madrid, donde eu o encontrei, ao chegar a Galicia sentiu isto, sentiu, entre outras cousas, que ao entrar en Galicia esquecía todo o olor, todo o ambiente, pero sobre todo todo o olor que houbera percibido fora dela. É singular. Ei, terra verde e mar de orballo, polpa dorida se as hai. Ás túas portas perdín todo o cheiro alleo de terra ou mar. E agora, ao caer no teu colo, ollo facer a canto hai. Que extraordinaria sensación de placidez este verso final increíble que non sabemos por qué nos resulta tan intenso. A placidez de oír, de entrar en Galicia, oía como pacer, é dicir, sentíase amparado, seguro, plácido, como indo pacer as vacas. E agora ao caer no teu colo, ollo pacer a canto hai. Bueno, despois de esto vamos entrar rapidamente sobre a poesía de Álvaro Cunqueiro, tamén non estendéndonos moito. Álvaro Cunqueiro comeza nun primeiro libro con Mar ao Norte, que é un libro así vanguardista, como ensayando novas formas de poesía, non as formas tradicionales que vimos, por exemplo, en Rosalía, en tal, e incluso en Rosalía, en un dos poetas do siglo XIX, senón noutros poetas do século XX, donde aínda a gravitación do siglo XIX era grande, ou do século XIX. Un inda que sabe que se dice século, como na súa infancia se decía siglo, hai certas palabras que se sabe que son as palabras galegas antigas, pero como aínda non as ten asumidas, moitas veces prefire dicir palabras que se consideran castelanismos ou tal, pero as dice porque un non se atreve a dicir palabras aínda non asumidas. Bueno, Cunqueiro conocéuselle nun principio, despois deste libro, porque entre el e outro poeta, Bouza Brey, descubren os cancioneiros escriben unha serie de poemas, un período do seu tempo poético, escriben cunha forma exterior parecida á dos trovadores. Realmente solo exterior, na súa forma interior non son nada parecidos aos trovadores, e máis son poetas xa moi refinados. Non quero dicir que os trovadores non o foran, pero quero dicir que xa falan non con aquela forma directa en que falaban os trovadores do amor. E sobre todo da soedade, que son os dous polos da poesía nosa trovadoresca, cando a poesía galega estaba de moda en España. É dicir, se unha hora pode estar en Galicia en moda algunha poesía castelana ou castelán. Entonces, o galego e a poesía galega estaba de moda en España. Estaba de moda en España e en castelán casi solo se permitía en certos ambientes. Solo se permitía cantar a gest, os cantares de gesta, os cantares de guerra de fronteira, era na época contra os mouros, solo eses estaba ben visto velos que se cantaban en castelán. Pero o amor había que cantalo en galego, o escarnio e o maldecir, meterse cas xentes e tal, había que cantalo en galego. Naturalmente, esto sería a niveles de castelos e tal, pero non a niveles populares, supoño que a niveles populares tamén o amor se cantaría en castelán e tal. Bueno, pero o certo é que hubo un momento en que a nosa poesía, o noso xeito de facer a poesía estaba de moda en todo o país, incluso hasta Euskadi, hasta aquí en Euskadi, e incluso hasta o Reino de Murcia, entonces, cando estaba conquistando o Reino de Murcia, hasta Andalucía. Todos os trovadores e os poetas que se tiñan por delicados entonces, cantaban en galego. Pois, en recordo daqueles trovadores galegos que foron hasta 200 os que quedamos, había moitos máis. Pois, tanto Gonza Brey como como se chama, de Cunqueiro, escribiron naquelas pautas nas que os outros escribían, ou en pautas parecidas. Cunqueiro escribe o libro chamado Cantiga Nova, que se chama Ribeira. Amor de auga lixeira, muiñeira, amor de auga tardeira, ribeira, amor de auga fervida, cantiga, amor de auga perdida, mi amiga. Vese que son influencias de outros, porque nunca nos dan sensación de realidade.